Con este proxecto, pois, pretendemos, dende o Concello, impulsar un produto turístico vencellado ao mar que este marcado pola calidade, o coñecemento e a interpretación do mar, o respeto ao patrimonio e a diferenciación de Ribadeo dentro do denominado turismo experiencial. Dende o Concello, queremos convidar a asistir a todos os sectores que ven sexa pola súa relación directa co mar ou sexan actividades relacionadas co turismo, a hostalería, o comercio, ou mesmo calquera outra actividade que poida ter cabida para o desenvolvemento turístico, económico, cultural do noso concello. O sea que este proxecto contempla unha serie de accións de dinamización de todos os sectores implicados, non? Procurando a ordenación de recursos turísticos, a posta en valor dos mesmos, e diversas accións de difusión e divulgación que permitan chegar ao público obxectivo pois con facilidade. Contamos con un punto excepcional como é o tema da contamos con un punto excepcional como é o tema da Praia das Catedrais, xogando así tamén co nome envolvendo que a praia con Ribadeo, xogando con todo o concello, e debemos buscar o aproveitamento dese gran fluxo de visitantes que chegan á praia casi a diario e presentarlles outros grandes atractivos do noso concello, para o que contaremos coas novas tecnologías como apoio estratégico, buscando a promoción en redes sociais, posicionamento web, permitindo así a divulgación de contidos de calidade. Así buscamos a aparición de unha marca turística, Ribadeo Catedral do Mar, para promover esa unha uniformidade, un frente común, no que se vexan reflexadas todas as accións, os investimentos, o desenrolo, os proxectos relacionados co turismo e a promoción turística.